Bo día de novo a todos e a todas. Alternativa Galega de Esquerda vai apoiar a iniciativa que trae o PSDG. E ademais, trátase dunha iniciativa que no fondo xa discutimos e dialogamos coa comparecencia do señor Anxo Lorenzo en comisión, onde veu a falar, sen falar, do mapa de bibliotecas de Galicia, e onde, curiosamente, nos podíamos enterar de que había 57 concellos de Galicia que non contaban con un servicio de biblioteca, é dicir, 57 concellos onde galegos e galegas non habían cumprido o seu dereito á información, o seu dereito de acceso á cultura a través dos libros, a través das bibliotecas. Compre lembrar que o que lle falta o Executivo Galego, o que lle falta o grupo dominante, o Partido Popular, é unha diagnose clara do que acontece hoxe en día, diagnose que é derivada das políticas austeritarias que levou a cabo durante todos estes anos, dúas legislaturas, o señor Feijóo. E así temos como a edición pública de libros en galego erosionouse, degradouse moitísimo nos números, como a edición de libros en galego decreceu, como as axudas a bibliotecas públicas para que estas podan adquirir novidades editoriais non deixou de descender, como entre o 2008 e o 2013 as axudas a traducción decreceron un 70%, como decreceu a edición de materiais didáticos ou como se perderon pois postos de traballo no mundo relacionado co sector do libro, co sector da edición, co sector da biblioteca. E a todo iso, nun contexto de recortes permanentes visibles nos orzamentos a través do programa 432A dedicado a bibliotecas, arquivos e museos, ou no programa 151A que promociona a lingua galega, ou no programa 423A onde se ofrecen as axudas ás bibliotecas escolares, se un comproba o que aconteceu ao longo destes anos, pois é un devalo ou unha conxelación. É dicir, nada, desde logo, que permita sair do pozo en que nos mergullou a política austeritaria da dereita. Por iso, lembramos moi ben que presentáramos aquí unha iniciativa que figura no terceiro punto, cunha proposta como bono cultura que axude a paliar o aspecto do IBE cultural do 21%, nos defenderamos unha iniciativa do bono cultura que tiña dúas modalidades, porque non se trata xa do bono cultura, que o Partido Popular, como un vampiro, colleu moi ben o do plan do cine galego e o do bono cultura. Aí zugou perfectamente, vampirizou as iniciativas de AGE despois de dicir que non en comisión, claro está. E entón o bono cultura trátase de diseñalo e de pensalo ben, por iso nos decíamos que era preciso un decreto, unha lei para adquisición e goce da cultura ou do bono cultura a través de modalidades, unha desestacionalizada para o uso corrente ao longo de todo o ano e outra que podría ser unha modalidade de uso estacional pois para a campaña de Nadal ou a Semana das Letras Galegas, onde se incorporasen medidas de discriminación positiva para produtos culturais en galego, que son os que, dentro desta cultura austeritaria practicada polo Partido Popular, os que máis padeceron. E aí, pois, lóxicamente, nos facíamos un reconto de diferentes aspectos que debería contar esa lei do bono cultura para que fose, desde logo, unha boa lei para cumprir co dereito de acceso á cultura ou facilitar ese dereito de acceso á cultura que debe ser a Xunta de Galicia a que o garanta por riba de todo. E desde logo que non debe facer a Xunta de Galicia é ser condescendente con ese canon a concellos de máis de 5.000 habitantes onde os que saen penalizados son os propios concellos, as persoas usuarias e sobre todo as bibliotecas que se ven afectadas por este canon, por préstamo de libros que é
profundamente lesivo para o dereito de acceso á cultura, o dereito de acceso á educación, porque ese é o labor social fundamental que cumpren as bibliotecas. En fin, o que temos é todo un panorama en que o Partido Popular nos mergullou nas súas dinámicas austeritarias, austericidas, e desde logo por iso imos defender a iniciativa que trae o Partido Socialista de Galicia, porque coincide co traballo realizado por Alternativa Galega de Esquerda ao longo de todos estes anos. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señor Ron. Grupo Parlamentario Popular, señor Mamonde.